que tal? Moi boa tarde. Hoxe vou vos a falar dun fungicida caseiro que é moi socorrido, que se trata de leite. Leite que eu sempre combino con bicarbonato potásico. Poden ser un grandísimo aliado para este tempo que ven agora para manter as plantas sans e para manter a raya algúns fungos, como son o oidio, o mildio e a rolla. Así que, se queredes ver como se fai, pasade hasta a cociña. Eu, mentras estas plantiñas son pequenas e os seus frutos son pequenos, prefiero botarlle cobre e azufre combinados ou vounos contrampeando, depende tamén moito do tempo. Por que? Porque cando necesitan o cobre, cando son pequeniñas, é aínda no inverno. O sea, no inverno non, é primavera, pero chove moito. Entonces un fungicida natural tipo leite con bicarbonato non lle vai a axudar moito, nada, porque o vai a estar seguido lavando a chuvia. Agora, cando os frutos xa son así grandes, eu deixo de botarlle cobre e azufre, deixo de botarlle todo eso, porque por moi ecológico que sexa, o tempo de espera teñeno todos, quero dicir, 15 días tens que esperar para poder colleitar. Un tomate non, unha vez que empeza a madurar non espera 15 días, é moito menos un pimento ou un calabacín, que un calabacín dun día para o outro xa está para coller. Onte non estaba para coller, e hoxe xa está para coller. Se lle botas un cobre, en teoría ese fruto non o deberías de comer, porque te estarías envenenando. Entón, eu, mentras son pequenas, si que o uso, porque ademais é moito máis eficiente que ningún destes caseiros, e cando xa son así grandiños, acabín de botarlle cobre. Por iso eu empecé a botar agora o leite e máis a cola de cabalo. Este tipo de fungicida caseiro con leite é moi bo, o sea, que é excelente para o oidio. O oidio é unha especie de fungo que se ve sobre as follas das plantas, sobre todo das curcubitáceas, que é como se fose un polvillo blanco, como se lle botaran polvos de talco, e teno tanto por arriba como por abaixo das follas. É moi importante controlalo, porque non lle deixa facer ben a fotosíntesis á planta, entonces deixa de crecer, merma moitísimo e os seus frutos non son nin grandes, nin sabrosos, pero pode chegar a matar a planta, sobre todo este tipo de plantas. Como casi todos os fungos, este prolifera moi ben, vive moi ben nun entorno ácido, con humedad, con temperatura que non supere os 28 grados, e tamén cando escasean as horas de sol. Aquí danse todas as cualidades para que estea campando ás súas anchas. Por iso é moi importante prevenilo, e con este fungicida podémolo previr. O leite contén lactosa, caseína, proteínas e vitaminas que ao botarlla ás plantas de forma foliar, sempre diluído en agua, agora vos digo a concentración. O que fai é crear unha película na planta que fai que a planta estea máis fuerte, que se beneficie de todas esas proteínas e vitaminas que ten o leite, e cando chegan as esporas do fungo non van a encontrar un entorno moi agradable e vai a ser máis difícil engancharse á planta. O leite ten unha bacteria que se chama lactobacillus, que se alimenta dos azúcares do leite e vai a formar ácido láctico, que é o que lle vai a axudar á planta a combatir os fungos. Digamos que o leite fai como se fose un escudo de protección para a planta. En canto de usar leite enteiro, desnatado ou semidesnatado, porque eu xa teño escoitado de todo tamén, eu prefiero usalo enteiro, porque o leite desnatado xa foi moi manipulado e non lle quedan as cousas no leite que tiña que ter.
Eu prefiero usalo enteiro e sempre usín enteiro. Moita xente pensa que o de botar leite funciona porque o leite lle vai a variar o pH ás plantas. E non é tanto así, porque digamos que a escala do pH vai desde o 0 hasta o 14, non? Donde o 0 é moi ácido e o 14 é alcalino. O leite está máis ou menos no medio, está en torno ao 7, co cal ten un pH neutro, digamos, está no medio, é neutro. Non lle vai a favorecer nada aos fungos porque lle cambia o pH, para nada. Aí entra en xogo o bicarbonato potásico, porque o bicarbonato, bueno, é un antiácido natural, xa sabedes cando temos ardores de estómago ou así, tomar bicarbonato é o mellor para contrarrestar esa acidez no estómago. Pois unha cousa parecida é o que vamos a conseguir ao mezclalo co leite. Digamos que os fungos viven mellor en entornos ácidos, digamos, entón van máis cara ao 0, están aí en torno aos 5 ou así, e aí viven genial. E o bicarbonato ten un pH moi alto, o sea, tira po alcalino, está sobre o 9. Entonces, por iso é tan bo, para facerlle a vida imposible aos fungos. Fai que non estean a justo na planta e que non sean capaz a vivir nela. Deste xeito, o bicarbonato potásico fai como se fose un veneno para os fungos e o leite vai a facer como se fora un escudo de protección para as plantas. Unidos van a ser os mellores aliados da nosa horta. Xa vos teño contado algo sobre as diferencias entre bicarbonato sódico e bicarbonato potásico. A maioría da xente utiliza bicarbonato sódico porque é o que está como máis ao alcance da man, porque se encontra en calquera supermercado. Pero realmente o excelente, o mellor para a horta é o bicarbonato potásico. É igualmente, non tan fácil de encontrar porque non hai nos supermercados, pero nas tiendas que venden de agricultura, que venden sementes e así, hai non. E se non hai, poden volo conseguir. E se non tamén, nas farmacias tamén o podedes atopar, porque ten usos tamén medicinales. Así como o outro se usa como un antiácido, este tamén ten outros usos no noso corpo. Non é que o bicarbonato sódico vai a ser venenoso para as plantas, pero sí que se o botamos como sin medir ben e sin control, pode chegar a formar como unha película de sodio que ven sendo algo parecido ao sal común que usamos na casa, non é a mesma formulación, pero non deixa de ser sodio. Forma unha película nas follas das plantas e pode chegar á deshidratación. Xa sabemos que o sal é o que fai, aínda que non é a mesma formulación, o efecto pode ser o mesmo. Deste xeito, se mesclamos o bicarbonato potásico con xabón potásico, vamos a obter un plaguicida, o sea, vamos a poder atacarlle a bichos que vemos a simple vista, non? Mosca blanca, o pulgón, calquera tipo de pulgón, cochinilla algodonosa. E se o mesclamos con leite, vamos a obter un fungicida, pero non vai a funcionar con todos os fungos. Este co que mellor funciona é co oidio. Vou vos explicar un pouquiño o porqué. O oidio e a rolla son dous fungos que son, digamos, que como superficiales, que se pousan en riba da folla e viven en riba da folla. Matan a planta por inanición, digamos, que a afogan, non lle deixan facer ben a fotosíntesis e alimentanse tamén da planta, pero é como superficial. Pero no caso do mildio non ten tampouco tanto efecto. Por qué? Porque o mildio, en canto está solo na parte de arriba das plantas, aínda podemos tratalo ben, pero se o mildio chegou ás partes máis leñosas do tallo, adentro do tallo, métese dentro da planta e mata tamén desde dentro. Este potingue de leite con bicarbonato non vai a entrar na planta. Para facer un litro deste preparado, podemos botar de leite entre un 10 e un 20%, é dicir, entre 100 e 200 mililitros para acadar a facer un litro de preparado. Depende de como teñamos a planta. Se a planta está sana,
vaille ben, e só lo queremos como preventivo, por se acaso e tal, cheganlle con 100 mililitros, o sea, de un litro, 100 mililitros de leite e 900 de agua. E se fose que vemos que a planta parece que empeza a ter un pouquiño de oídio, porque empezamos a ver como unhas manchiñas blancas, podemos lle aumentar a dosis, que non lle vai a facer daño ningún, hasta un 20%. Entón sería 200 mililitros de leite e 800 de agua. A cantidad do bicarbonato potásico para botarlle a este litro dá igual que sexa con 100 mililitros de leite que con 200. E a cantidad está entre 3 e 4 gramos. Pesadelo unha vez e despois tendes esa cuchara, por exemplo, como referencia. Pero 3 ou 4 gramos de bicarbonato son como unha cucharilla de café colmada. Hai que estar moi encima, hai que ser moi constante. En canto nos descoidemos un pouquiño, baixemos a guardia un par de días, o fungo pode volver e pode facerse o dono da planta en 3 ou 4 días. Non é fácil falar de cantas veces lle teño que botar o meu fungicida caseiro, porque depende tanto das cualidades atmosféricas e climatológicas que teñamos en ese momento, depende tanto deso que habería que facer como varias escalas. Si chove, canta o sol, si fai esta temperatura, si fai este... Non hai unha norma matemática de dicir, si botas así estes días, vai chir ben. Hai que estar pendiente. Eu aquí teño a miña botelliña xa preparada, xa teño marcada, o que teño que botar de leite, o que ten que levar de agua. Boto ya está aquí a marca para facer un preventivo. Si quero facer un curativo, o que teño que facer é botarlle máis ou menos o doble de leite. E ora de bicarbonato teño esta cuchariña que eu xa sei que é a miña medida para aquí, que xa teño así calculada. Vedes, é como se fora un sal. Entón eu collo así a miña cucharadiña e boto ya aquí. E ora isto hai no que bater ben, hai que desfacerlle ben todo o bicarbonato. E ora veño rellenar con agua hasta a miña marquiña de agua. E, por suposto, a agua que usemos sempre para facer preparados para hortas, esas cales sexan, ten que ser agua sin cloro, o sea, ou de pozo, ou agua de chuvia, ou, se non tendes máis posibilidades, pois agua do grifo, a que teñades clorada, pero deixala destapada porque o cloro evapórase. En un par de días, pois, xa estará lista para poderedes usar con tranquilidade. O cloro non lle vai ir ben a ningunha planta, así que hai o que quitar. E unha vez que está preparado, xa se lle pode botar ás plantas. Hai que botar as follas tanto por arriba como por abaixo. Hai que darlle a volta ben á folla e botarlle por todo. Si temos produto para coller, mellor quitarlo. Aínda que botando isto non hai que ter un período de espera para poder colleitar os frutos. Pódense coller tan pronto se lle botan, pero bueno, xa que vamos a quitarlo igual, o bicarbonato tamén axuda a cicatrizar. Entón, damos o corte, quitamos o fruto e ese corte mollámoslo ben para que lle axude tamén a cicatrizar. Ollo, si son desalérgicos á lactosa ou así, isto leva lactosa. Si vades a comer un produto que foi impregnado con isto, hai que ter en conta que hai que lavar moi ben, porque as persoas que son alérgicas á lactosa, pois pode facer daño. Despois de aplicar, se vos sobrara un pouquiño de produto, non o gardedes, porque o leite enseguida se pon malo e cheira. Para as curcubitáceas vai ir genial, de perlas. Agora, para as solanáceas, tipo os tomates, os pementos, as berenjenas e así, sempre é bo ir contrampeando con outro tipo de fungicida. A min gústame, o sea, botarlle cada semana botolle o leite con bicarbonato e despois, ao mellor, a semana seguinte ou dali a uns días, dependendo sempre do clima, xa vos digo que é moi difícil, eu vou contrampeando o que fago con cola de cabalo ou purín de ortiga, normalmente cola de cabalo, pero con purín de ortiga é máis o leite co bicarbonato.
Por aquí teño cola de cabalo, como podedes ver, esta está pequeniña, esta está xa un pouquiño máis grande, porque a collín outro día. Teño a secar e vos de enseñar como a fago eu. Aínda que tamén a podedes comprar xa seca en arboristerías. Algo que me acordou ahora mismo, que me preguntou outro día unha persona. Preguntoume por que non lle cuajaban as flores dos tomates, porque se lle puñían castañas e non lle daban fruto. Pode ser por moitísimas causas, por moitísimas e moi diversas, pero unha delas sería esta. Ahora que estou aplicándolle un produto, estas flores están abertas, posiblemente teñan o polen aí a punto de soltar para polinizarse. Si as mollo e lle boto o líquido, posiblemente esas flores as estea estropeando eu, porque si lle mollo o polen, malamente van a poder polinizarse as flores. Así que unha cousa a ter en conta é, cando lle botemos, evitamos totalmente a zona onde haba flores que estean aínda sin o fruto. Por hoxe sería todo. E se vos gustou este vídeo, dadelle a like e non marchedes sin compartilo. E se ainda non estades suscritas, suscribidevos, que é totalmente gratis e a min vai me axudar moitísimo co meu canal. Coidádevos, portádevos ben e sede felices.